Agora temos a Julio González Montañés, que nos vai falar dun dos aspectos máis significativos tamén do Entroido, que é o que ten que ver co teatro popular, coa sátira, con todos estes aspectos que entroncan tamén co lúdico e coa crítica tamén social, que últimamente está sufrindo tamén moitas ameazas e moitas limitacións no ámbito do Entroido, non me refiro a outros ámbitos, e que ven a darnos a conferencia O mundo do revés, o teatro de Entroido en Galicia. Nacido en Ferrol, é licenciado en Geografía e Historia pola Universidade de Santiago, na especialidade de Historia de Arte Antigo e Medieval e de Museoloxía. É profesor agregado de bachillerato dende 1977. É doutor tamén cunha tese doctoral sobre teatro, non? Teatro e as artes plásticas Unha relación entre na idade media peninsular. Ten unha chea de libros e un montón de artigos respecto de todos estes aspectos que ven investigando, entre eles o tema do Entroido, que ademais do teatro, e ten unha página web moi interesante onde ven cantidad de información ao respecto do teatro nas súas distintas facetas. Xa vos deixo con el para non roubarlle máis tempo e, bueno, quedades con Julio González. Moitas grazas por vir hoxe aquí a falarnos dun dos temas que teñamos. Grazas a vosotros por darme a oportunidade de falar aquí, porque eu efectivamente non son nin antropólogo, nin folclorista, eu son historiador e historiador da arte. E se cheguei a isto do teatro, pois porque fixe unha tese efectivamente de doutoramento no que analizaba as relacións entre as artes plásticas e a iconografía, non e o teatro. E, bueno, eso levoume, pois eso, a investigar sobre o teatro galego, cousa que había moi pouco en principio tal, bueno, esa é a miña liña de investigación. O do teatro de Entroido, en realidade, para min era un pequeno apéndice, porque eu centreime no período antigo, hasta 1750 e tal, e aquí prácticamente non temos nada desas datas. Pero, bueno, o que sí teño claro é que a raíz de todo isto está na Idade Media. É dicir, pode que teña algunha vinculación anterior con un folclore prehistórico, os antropólogos sabedes máis deso, pero eu o que vexo é que isto é medieval, é dicir, o Entroido actual e as súas raíces no teatro é medieval. Bueno, eu empezaba con esa frase que vedes aí do claustro de teoloxía da Universidade de París de 1444, cando quixeronlles prohibir a festa do burro que facíase nas escolas, e que era unha manifestación claramente teatral. E, bueno, houve un rector, pois eso, integrista, que quixo quitala, e contestaronlle moi ben eso que pon aí, non? Os barrís de viño estoupa se non lle quitamos os tapóns de vez en cando, e a tolemia é a nosa segunda natureza, e hai que deixar a válvula de escape aberta para que uns días ao ano, non, divirtámonos segundo a tradición. Ás veces se dixo isto de que a Igrexa sempre perseguiu o Entroido e tal. Houbo curas que sí, non digo que non. Pero isto é unha proba de que unha boa parte da Igrexa entendía perfectamente cal é a función do Entroido, e por outra parte é que o Entroido non ten sentido sen a Cuaresma. É dicir, incluso a voz Entroido é o introito, o comenzo da época non cuaresmal. É unha festividade, vamos a decirlo así, litúrxica. Por suposto que ten origen anterior, pero a Igrexa moi atinadamente decidiu colocala no seu momento, insertala, digamos, no ciclo anual das festividades religiosas e deixar efectivamente uns días para a tolemia. Eso é o entro. Bueno, isto é un pouco o esquema do que vou falar rapidamente, porque senón, vamos, levaría moito máis tempo. En primer lugar, o Entroido é teatro. Todo o Entroido é un teatro. A parte, dentro dese teatro, hai teatro. É dicir, fanse representacións específicas. Hai metateatro, para entendernos. Pero que todo o Entroido realmente é teatro, e sobre todo se entendemos o teatro
non no sentido clásico, non da escena italiana, con un escenario, con un telón, vale, hai cousas desas tamén no Entroido, pero non necesariamente. No mundo medieval e antigo, hoxe falase máis ben de teatralidade, é dicir, dunha escenificación dos aspectos fundamentais da vida. Bueno, por outra parte, tamén o Entroido está relacionado coas chamadas mascaradas de inverno, é dicir, con toda unha serie de representacións que comenzan, pois eso, o Día dos Santos Inocentes, non? Os 10 días estos, non, de decembro, esas mascaradas de inverno, os obispiños, as festas de tolos, os cantares de reis, tal, culminan, non sei decirlo así, non, no Entroido. Ben, por outra parte, no Entroido empréganse habitualmente máscaras, carautas, aínda que a palabra máscara refírese moitas veces a toda a figura, non en sí a carauta, e, por suposto, iso ten un arraigame teatral, de impostación, é dicir, de personificación, e logo veremos que moitas das carautas do Entroido pois teñen precedentes clarísimos nas carautas do teatro grego e romano, e que, polo tanto, coñecidas todas na Idade Media, como supoño que vos demostrarei. Ben, hai tamén toda unha serie de máscaras animais, non? Toros, vacas, mulas, ousos, feras, salvaxes, tal, todas que teñen un arraigame, pois eu penso que claramente teatral. E, por último, hai representacións teatrais, é dicir, obras, vamos a decirlo así, de teatro, que son pois de variados tipos. As disputas, foliadas, momadas, entremeses, veremos algúns casos, as parodias de oficios, que son moi habituais, non, no Entroido, os testamentos, xuicios, execucións de animais, do galo, do burro, do porco, do que seña, os testamentos, quemas, xuicios de mecos, entroidos, lardeiros, tal, os sermóns burlescos, donde un frade, un predicador, pois imita un sermón. Por outra parte, todo isto hai na Idade Media, as misas de borrachos, as tal, textos que hoxe pareceríamos imposibles. Como se permitía isto nunha catedral medieval? Pois sí, permitíase. E formaba parte, digamos, da festividade litúrxica. Ben, logo hai batallas grupais e, por último, temos un teatro de carnaval, neste caso carnaval, mellor que Entroido, urbano, é dicir, os chamados apropósitos. No século XIX foi moi habitual que tanto en Pontevedra como na Coruña, Betanzos, Santiago, puxéranse en escena no Entroido obras teatrais especificamente de tema, non a propósito de aí ven o nome, estas serias, entre comillas, feitas nos teatros, con escenografía e tal. Bueno, por último, veremos así, aproximadamente, como historiador que son, donde penso eu que están a orixe e a cronoloxía de todo isto, é dicir, cales son os datos máis antigos que temos e o que se pode saber todo iso. Bueno, en primeiro lugar, a cuestión do teatro moi rapidamente. Como decía hai un momento, por teatro, hoxe entendemos unha cousa que require 5 ingredientes. Ten que haber diálogo, ten que haber personificación, ten que haber execución nun espacio concreto, ten que haber acotacións, é dicir, movimentos de actores, e ten que haber intriga. Ben, estes trazos por separado poden existir en outros xéneros da literatura, polo tanto, para que podamos falar de teatro no sentido actual da palabra, teñen que combinarse esas 5 cousas. Non sempre no teatro de Entroido temos esos 5 ingredientes do teatro clásico, pero si o que temos é unha teatralidade, é dicir, unha posta en escena, digamos, que emprega máscaras, que emprega en ocasións diálogos, que emprega en ocasións escenarios, que hai algún texto, pois eso, con acotacións, con didascalias, non? É dicir, con movimento de actores. E, por outra parte, o Entroido é un espectáculo, é un sociodrama, vamos decirlo así, no que os participantes nesa cousa, como vemos aquí, son ao mesmo tempo o público, é dicir, son as dúas cousas. Non hai espacio, digamos, só para a mirada, sino para a acción, para a personificación. Bueno, imos a ir por entonces rapidamente. A principal característica do teatro de Entroido, en xeral, é o que se chama parodia por inversión. É dicir, o mundo dase a volta e ponse ao revés. Sí? O que en principio era serio, ahora convirtese en cómico. O farrapón, pois,
baila coa madama, é dicir, a muller co labrego, a rica co tal, é dicir, é darlle a volta á situación, digamos, habitual, non, dunha sociedade. Eso é que, bueno, chamase o mundo inverso, o mundo ao revés, é unha constante nas celebracións non só do carnaval, que tamén, sino en Sumeria, hai textos sumerios que falan de festas onde os ricos, como tal, nas Saturnalias dos románs, os escravos vestíanse de amos, os amos de escravos, os escravos servían, os amos servían aos escravos, todo eso durante os días prescritos para darlle a volta ao mundo. Entón, bueno, hai moito de, pois eso, de mundo ao revés, de parodia de inversión, de ritual de inversión en todas estas manifestacións. Hai sempre tamén un carácter satírico, de crítica social, persoal, grupal, unha comicidade, o teatro de entroido cómico sempre. Moitas veces o que podíamos chamar un realismo groseiro, é dicir, a utilización dunha linguaxe, non, e dunha cousa que fai moita alusión ao sexo, á comida, a palabrotas, se queres decir, é dicir, porque precisamente buscase eso, unha comicidade, digamos, primaria, que faga rir, pois como os nenos cando lles dis caca, culo, pedo, pis, que lles encanta. Non? É dicir, iso forma parte dunha comicidade primaria do ser humano que funciona sempre en calquera cousa. É certo que normalmente un teatro breve, é dicir, son esas pezas que duran moi pouquiño, e sempre se utiliza pois, o verso e a música. Bueno, a ver, unha primeira manifestación que eu penso que é unha manifestación de teatro, vamos a decirlo así, en relación co carnaval, son os chamados bispiños ou bispos de inocentes. Non sei se alguna vez escoitaxedes falar desto, pero nas catedrais e nas colexiatas, un rapaz do coro, o día, ás veces o día de inocentes, outros sitios no día de San Nicolás, o 6 de xaneiro, era nombrado obispo. Se lle investia, se lle coronaba, o obispo verdadeiro servíao, dirixía o coro, dirixía a liturxia, queimaban solas de zapatos e excrementos en lugar de incienso, paseábanse en burro pola iglesia, pedían comida, tal. Ben, isto desapareceu. Bueno, ainda, por exemplo, no mosteiro este de Montserrat, en Cataluña, ainda hai un bispillo que o coronan e tal, pero, bueno, sin a troula, non? Digamos, tal que houve na Idade Media. Ben, en Galicia non temos así, bueno, moitos testimonios, pero hai polo menos 6 sitios onde sabemos que os houve. Houvos en Lugo hasta 1960, en Mondoñedo, en Betanzos, en Ourense tamén, hasta os anos 60, aínda os nenos do coro eran nombrados bispiños. En A Coruña, Santiago, aí as cousas, na catedral parece que non os houve, pero sí probablemente en Fonseca, é dicir, na universidade, non tal. Ben, estos bispos de inocentes ou bispiños, eu penso que forman parte pois, desa tradición. Outra cousa son as chamadas festas de tolos. No mundo medieval existiron as chamadas compañías de tolos, que son as comparsas actuais. Eu estou convencido de que as comparsas de carnaval son a evolución, a pervivencia destas compañías de tolos. De feito, as súas caperuzas e tal, ainda moitas, vedes algúns cos cascabeles, vedes, na cousa e tal, ainda hoxe moitas máscaras de entroido con variantes, pois teñen ingredientes destas compañías de tolos, que por outra parte desfilaban nas festas de tolos, en carrozas, con demos, con máscaras, e de feito as carrozas do carnaval que despois veremos, pois eu penso que tamén teñen unha raíz neste punto. Ben, neste caso en Galicia eu non atopei ningunha referencia á existencia de compañías de tolos nin cousa parecida, pero si as hai na arte. Aí tedes 4 ou 5 cousas non de arte galego, un canzorro da Catedral de Ourense, 2 misericordias da Xullería de Coro de Celanova, unha do Hospital Real de Santiago, onde vedes que os característicos non tocados con orellas e tal, a música e tal, están presentes. E os temos ainda peores. Aí tedes, por exemplo, un fresco da Catedral do Mondoñedo, do século XVI, donde San Pedro está crucificado e 2 que dicen os franceses, un deles veis que está botando un peido, pero ben tirado, ao mesmo tempo que se tapa o nariz, non? Para quitar o olor. O outro anda bailando, tal, e temos ao lado, vedes, unha representación, esta sí que é unha representación teatral en Francia no século XV,
donde vedes a un fu facendo exactamente o mesmo xesto, non obsceno, que está facendo de Mondoñedo. Bueno, pois, evidentemente hai unha relación non directa, non é que o pintor de Mondoñedo coñecese necesariamente non a miniatura esta de Jean Fouquet, pero hai unha asociación e tal, probablemente neste caso con un sentido peyorativo, é dicir, os sallóns que escarneceron a San Pedro son igual de malos que os fous estos que andan pola rúa. Eu penso que aquí o sentido é claramente negativo, pero bueno, en todo caso. Ben, outra destas mascaradas que anteriores ao Entroido, pero que están dentro da mesma ciclo, vamos a decirlo así, non festivo, son as chamadas mascaradas de reis, non? O de cantar os reis, bueno, ainda existe, non? Todavía en algunhas parroquias e tal, pero hai unha festa a de Santa María de Reao, non? En Navia de Suarna, que ademais desto cantar de reis é que sacaban a todas as máscaras do Entroido, non? Os felos, os rodos, os maragatos, tal, saían tanto en reis como no Entroido. E hai zonas do Baixo Miño, Salceda de Caselas, Ponteareas, tal, donde as mesmas comparsas, digamos, non? É dicir, o mesmo grupo, o mesmo rancho que se suelen chamar, actuaban indistintamente o día de reis e nos días do Entroido. O cal, pois, penso eu que demostra que efectivamente hai unha relación, non? Dentro deso. Bueno, en canto ás máscaras, pois sí que non me quería aquí parar moito, aínda que fixen aquí unha lista delas así das máis coñecidas e tal. Estos, habrá xente que o sabe mellor que a min, e penso que non vale a pena. Pero non me salen aí as... Nada, non me vale. As ampliacións as vexo eu, pero non as vedes vosotros. Bueno, é igual. En todo caso, moitas destas máscaras, veremoslo despois, teñen relación con máscaras antigas na súa estructura, na súa cousa, e que aparte, ademais, boteiros, por exemplo, tal, son aparte espectáculos. É dicir, os saltos que fan coas mocas, as piruetas e tal, témolas máis ou menos igual documentadas entre os xograres medievais, que facían ese mismo tipo de espectáculos. De maneira que, bueno, hai que pensar que efectivamente hai unha relación entre eles. Bueno, aquí os felos, non? Que antes vimos de esgos e tal. Bueno, eu fixen aí unha lista, pero isto penso que cando despois falemos das máscaras en xeral me chega. Quizá teña un pouco máis de interés estas máscaras de animais, os touros, as vacas, as mulas, o cervo, que é algún, pois en Manzaneda, en Aveiga, en Celavente, casi todos na provincia de Ourense, porque é onde mellor se conservou, non o Entroido galego, pero, bueno, hai exemplos noutros lugares, que, bueno, evidentemente sí que aquí pode haber unha certa pervivencia pois dun folclore prehistórico, da importancia dos animais, todas estas cousas, pero, bueno, o feito que se conservaran 7 ou 8, pois tamén é unha proba pois dunha pervivencia dun folclore pois de raíces moi antiguas. Bueno, vacas e mulas, pois tedes a mula de Viana do Bolo, a de Laza, Vilar de Bos, Ande, Cartelle. En Campo de Cerros hai unha vaca e un cervo, que eu é o único que coñezo en Galicia. En Europa, sí, pero en Galicia só este. En Galicia só este, pero en cambio en outros lados hai nos a montóns, hai nos no románico, tense relacionado con Cerunus, e con Bestiolonieco, e con certas divinidades célticas e tal. Eu penso que en Galicia non coñezo outro. Pero todo isto tamén xa veremos por onde pasou, porque, por exemplo, as mulas que salen, a de Viana do Bolo, que é a máis famosa, pero hai algunha outra máis, aí tedes a de Castro Caldelas e a Manzaneda, que desapareceron, e por lo menos non coñezo, pero hai testemunhas, pero non coñezo fotos. Pois, por exemplo, nas procesións do Corpus, as mulas eran as mulasas, todavía ainda salen en Cataluña, en Barcelona, en Berga e tal, porque eu penso que aquí hai unha relación, logo veremos que das antiguas festas romanas e tal, da Saturnalia, da Lupercalia, este tipo de cousas pasaron, por un lado, o Entroido, algunha delas, e por outras pasaron facendo un ciclo. Pasaron primeiro o Corpus,
as procesións religiosas e voltaron ao Entroido. Bueno, eso veremos un pouco máis tarde. Outro caso destos de importancia son as máscaras de oso. En Galicia ahora mismo temos dúas vivas, digamos, Sande en Cartelle e Salcedo. O bicho este de Diana do Bolo, pois prácticamente eu penso que era un oso, pero desapareceu. Ten unha relación tamén curiosa, pois esta que tamén fuches ti, non? Que con Miguel Losada, que estudiaste en sexto, que no Atlas marroquí resulta que hai cousas prácticamente idénticas, pero que isto ven da Lupercalia, claro. Penso que sí. Eles asocian, claro, cada un leva a súa esfera religiosa a festa do Carneiro. Xa, pero hai algunhas probas de que as festas da Lupercalia celebráronse no norte de Marrocos na época romana, claro, e que efectivamente, bueno, penso que a cousa pode ir por aí. Pero, bueno, no caso de Salcedo, porque o oso o caso de Sande, porque o oso de Salcedo, hoxe en día, pois sale por aí, pois, vamos, facendo troula e emporcando a xente. Pero no caso de Sande, represéntase unha pantomima, digamos, muda, pero unha escena teatral no que as bonitas e tal cazan a oso, encadenanno e o atrapan. Eso sí que o temos documentado, pero de unha maneira antiquísima, digamos. Aí tedes, por exemplo, un manuscrito do século XII, románico, un salterium triples, donde vedes un oso disfrazado, tocando aí un tambor, arrodeado de músicos e tal. Aquelo é un grabado de Peter Bruegel, do 1590, é unha pantomima da caza dun oso que neste caso, porque titúlase así o grabado, pero que vai vestido, pois iso, disfrazado, sabes, non? Con perruca tal e cual, e vedes aos membros da comparsa pedindo polas ventanas das casas para que lles den o óbolo correspondente pola actuación, cousa que logo temos documentada noutros moitos lugares. Esas danzas do oso, esas mitos que representan, pois eso, unha muller que un oso rotouna e tuvo un fillo con ela, un salvaxe e tal, eso é un mito de gran potencia recurrente, non? É verdade que maiormente nas zonas montañosas de Europa, porque onde o oso, claro, estaba moito máis presente, ata 1950 na zona de Vallespir, no Pirineo catalán, se representaba a mesma cousa en Inglaterra, iso é 1909-26, e aínda hai un pobiño Arlés Urtec onde siguen facendo todavía a mesma danza do oso, que empeza con a danza e que remata, pois eso, con unha pantomima no que o oso é cazado e capturado. Bueno, outra relación que eu penso que existe entre a arte e o carnaval, pois son este tipo de máscaras que teñen diferentes nombres, farrampóns, tal, feitas, aos seus vestidos, pois con palla de centeio, que seña, pois ás veces con máscaras, outras veces coa cara pintada, tignada, tal. Ben, eu penso que isto se relacionan con unos elementos que na literatura medieval e renacentista son moi recurrentes, que son os greenmen salvaxes, teñen miles de nomes, dependendo do sitio, que consideranse como espíritus da natureza, e da fecundidade, da fertilidade, da vegetación e tal. No mesmo, esos, aquí están os vendos, aí tedes un salvaxe do século XVI en Francia. Vedes que o vestido é igual que este, as capas da palla colocadas en liña, aquí o tedes. Leva unha moca, vamos chamarlle así, o monca, que como se chama en Galicia, rematada con unha cabeza de muller, iso que os franceses chamaban de amarot, era un atributo específico dos tolos, destas compañías tal. Esa é portuguesa. E aparentemente son a mesma, é dicir, podríamos decir que fixo a mesma persona. Moitos destos salvaxes eran máscaras, e a proba de que son máscaras é que levan os cascabeis, todos colgados do cinto.
Este caso non é galego, é murciano, pero hai algún caso galego de salvaxes sostendo os escudos nas tumbas. E hai un que pasa está moi estropeado, non sei se o que tens un cascabeles ou que carallo ten, pero penso que podería ser. Porque, ademais, o salvaxe é considerado, é ambivalente, hai textos que o consideran unha representación do mal, digamos, pero a maioría non. É un símbolo de fertilidade, de forza, de regeneración, e por eso se pon cos escudos nobiliarios, porque garantiza, digámoslo así, a pervivencia da linaxe. Entón, o feito de que, bueno, temos en moitos máis sitios, mirad, varios casos galegos, sostendo tamén un escudo, na capela de Betanzos. Estos que son de Xunqueira da Envía, pois dá a impresión tamén de que van disfrazados, porque os pés e as mans, o cuello e tal, non teñen pelo, o sea, é un maillot o que levan, non é pelo por todas partes. Este tipo de salvaxes formaban parte do folclore tanto popular, pero tamén do folclore cortesán. Era moi frecuente nas festas da nobleza da época facer o que se chamaba o val dos salvaxes, o baile dos salvaxes. Tanto que nunha delas, isto foi en París en 1392, unha desfeita porque un dos membros dos que estaba no banquete quixo ir con unha antorcha a ver quen era un dos que bailaba. Acercoulle a cousa, prendeulle lume e arderon todos. O cal garantizounos que quedaran o recordo desa situación que senón probablemente non quedaría esquecido. Ben, entón, aquí vedes por outra parte que aí hai xente con carautas, vedes por detrás, que van disfrazados, ese que está aí no medio, vedes e tal. A cuestión é, todo isto é de orixen popular e pasou digamos, ao mundo da nobleza ou é ao revés. É dicir, a ver, eu neste caso penso que isto é de orixe popular e a nobleza o que fixo foi estilizar, non a costumbre da xente. Pero hai algún caso que a mí dá a impresión que o sistema é inverso. É dicir, de unha festa cortesana o pobo convertino en outra cosa. Bueno, en fin, vamos correndo. Por outra parte, este tipo de máscaras é que teñen manifestacións por todas as esquinas. Por exemplo, no Colexio de San Gregorio de Valladolid, o salvaxe leva unha cousa con careta, como se o collera o puxera diante. Isto que esta é unha salga, unha patena de plata portuguesa da época manuelina do século XVI, pois vedes que tamén este señor vai vestido de follas. Hai un folleiro aí por aí, non? Máscaras en algún lugar que tal, e leva a máscara colgada como se fora de quitar e poñer. Estamos falando do século XVI. Pero que os actores romanos que no teatro romano clásico representaban a Sileno ían vestidos, sabedes, de salvaxes, coa mesma cousa. E cando Castelao fixo os seus bocetos para máscaras para os vellos non deben namorarse, pois é evidente onde sacou todo, non? É dicir, hai, non sei como deciros, unha conexión ao largo de todo o tempo entre este tipo de manifestacións e o teatro. Ben, antes decía que moitas destas máscaras saíron da antigüedade e chegaron ao entroido, pero probablemente a través, o sea, non directamente, ou non todo directamente, sino a través de unha situación intermedia. Ben, o famoso Irrio Peliqueiro, non, de Castro Caldelas, o Meco de Armida, de Quiroga, ou algún máis que hai que non existen, pero documentados, son máscaras idénticas aos do carnaval, é dicir, levan pelica, non poden falar, poden exercer castigos ao público, poden roubarse cosas aos tendeiros, tal, pero interveñen en festas religiosas, na procesión da Virxe dos Remedios, na de Santa Tegra, da Veleda, é dicir, non están no mundo carnavalesco, sino no mundo religioso. E tolerados porque chegaron a día de hoxe, porque algún como Peliqueiro entra na iglesia e tal, e ponse no altar, e o Meco da Armida non, espera fora, pero vai na procesión, vai diante, tal e cual.
Ben, isto que estades vendo pois, é un capitel do Pórtico da Gloria, o chamado Capitel das Tentacións, na parte luz, na parte superior. Nunha das tentacións, o demo que lle está ofrecendo a Cristo darlle de pedras para que as converta en pan, non? E coma, vai vestido, se vedes, de salvaxe, pero vai vestido con sandalias e leva unha máscara claramente teatral. Ben, no Corpus sabemos que en 7 ou 8 sitios de Galicia, Allariz, Ribadavia, Bouzas, tal, en toda a procesión do Corpus, diante iba o demo, chamado feno, moitas veces, chamado felo, como as máscaras do entroido, noutros sitios simplemente demo, demonio, en Betanzos gamachiño, non se sabe moi ben de onde ven a denominación. Ben, eu penso que efectivamente moitas destas máscaras chegaron a entroido dende o Corpus e dende as procesións religiosas cando nun determinado momento as expulsaron de ali. É dicir, bueno, Carlos III xa hubo unha pragmática que expulsounos a todas, pero ao largo do tempo, efectivamente, hai casos que chegou un obispo non sei onde e dixo isto é unha ordinaria, non o quero aquí, para o entroido. Eu penso que en moitos casos, a mellor os antropólogos tedes que investigar como chegaron estas cousas ao entroido e de onde venen. Porque a mellor venen de sitios insospeitados. No caso do gamachiño do Corpus, recuperouse no ano 1969 e non se sabe nin siquiera se era exactamente así. Os documentos falan, sí, dun personaxe enmascarado con cornos e tal, pero bueno, o traxe, digamos, que se lle puxo, bueno, foi Vales Villamarín e tal, non sei hasta que punto digamos, aceitado, vamos. Bueno, e agora por último, pois o que os decía, hai un caso bastante significativo que é o do Corpus de Verín. En Verín hai un documento de 1570 que fala dunha representación teatral no Corpus e fala dun demo, así chamase demo, sabemos a quen o fixo, un tipo chamado Pedro Fais, como iba vestido, todo o que facía, é unha máscara do entroido. E ademais, a mesma cousa di que bueno, a mí cortaba un pouco, ali di que asistiron os sonajeros de Monterrey. Ben, estos non son eu, xa estaba a Chivite e tal, antes pensaron que estos sonajeros de Monterrey pois tiñan que ser os cigarróns do Corpus, perdón, do entroido actual. Polo cal temos as dúas cousas, os sonajeros de Monterrey e os demos e as máscaras en 1570 estaban no Corpus e non se fala do entroido en principio, como orixe desas máscaras. Ben, evidentemente as máscaras teatrais romanas, estas típicas, o que vimos antes do Pórtico da Gloria, mirade esa máscara e mirade calquera destas. É evidente que o que esculpiu o capitel do Pórtico coñecía as máscaras romanas. Tampouco de extrañar, porque en Lugo apareceron dúas, nas excavacións da cidade. O cal que decir que en Lugo hubo un teatro, eso é, bueno, esa é outra cuestión arqueolóxica, pero houve un teatro romano que en Galicia coñeceronse as representacións teatrais romanas e que a xente tiña unha certa familiaridade, digamos, non, con ese tipo de cousas. Claro, como en moitos casos a Igrexa consideraba que o teatro era pecado, que esas máscaras tal, acabaron identificándose co demo, cando un quería representar unha figura diabólica a que se recurría, as máscaras do teatro romano. E, hombre, hai aquela que é alemana, pero que, postalado do cigarrón de Verín, parece que a copiaron directamente, macho. E hai 1500 anos de diferencia entre unha e outra. A ver, xa sei que antes que a min, pois, Bouza Brei e non sei que, especularon sobre o orixe prehistórico das máscaras e tal. Eu tan longe non podo chegar. Ahora, para min isto é significativísimo, de que aquí hai realmente unha relación. Bueno, isto sería o aspecto parateatral do entroido. É dicir, toda unha serie de manifestacións que acércanse ao que é o teatro, pero sin chegar a ser o que hoxe chamamos teatro. Pero que, aparte, houve teatro, realmente, non? Entonces, dentro desas representacións, bueno, moi rapidamente, as disputas ou fuliadas. En numerosas localidades da provincia, especialmente de Ourense, e algunha non de Ourense, pois consta no século XX.
consta no século XX que formábanse compañías teatrais, vamos a dicirlo así, grupos, 8 ou 10 persoas, un ou dous boteiros, unha madama, un general, os payasos, un non sei que, eran tipos prácticamente fixos que durante os días do Entroido recorrían as diferentes parroquias facendo representacións. Pedían permiso para entrar na aldea, concedíalles ou non, a veces incluso a propia entrada á aldea xa era unha disputa e tal e cual, e despois representaban. E que representaban? Bueno, consérvanse algúns textos, sei que hai moitos en Viana do Bolo, pero estánnos editando tal, eu non tiven acceso a eles así, máis que algúns pequenos fragmentos, supoño que en breve pois estarán ao dispor e tal. Todos estos son dos anos 50, dos anos 60, nos 70 a maioría deixáronse de facer e actualmente pois en algunhas parroquias pois recuperáronse e volvense a facer. Ben, hainos en galego, hainos en castelán, en castrapo, no misto, pero hai algún, por exemplo, ese de Entrecinsa, esto de buenos días, tenga usted muy guasón, es usted muy guasón y atrevido al llamarme la atención, eso es de Zarzuela. De Zarzuela, é un diálogo de Zarzuela. E claro, por estas datas facíanse os apropósitos, non nas cidades. Entón, eu non estou moi seguro hasta que punto estos son os restos dun antigo teatro popular, como sostiveron Risco, non, e outros e tal, ou se é unha copia irónica do teatro das cidades. É dicir, se estos fuliones o que fan é parodiar, imitar e tal o que fan os señoritos nos teatros das vilas. Al menos, non podo dicir máis hasta que vexe a textos, en serio, digamos, poda ter unha opinión máis formada. Pero eu penso que hai indicios de que aquí o que se está é parodiando o teatro dos señoritos da cidade e que hai moito de Zarzuela neste tipo de cousas, e probablemente menos de unha tradición non que veña de anos atrás. Bueno, outro tipo de disputas ou de representacións teatrais pois son os carnavais estos da Ulla, donde as comparsas atópanse nun atranco, dialogan entre elas, en parte con versos con textos máis ou menos preparados e con outros que se improvisan sobre a marcha para responder ao que se dio o de enfrente. Hainas en numerosas parroquias, tampouco me podo parar. Hai cousas como o Rei de Covelo en Melón, que aínda que non ten diálogos e tal, pero é unha pantomima claramente teatral, donde un grupo de persoas intentan quitarlle a corona ao rei, os outros o defenden, tal. É unha pantomima, é teatro, feito ao aire libre, e neste caso sin o componente de diálogo. Bueno, a cousa máis antigua que eu saiba que se conserva é un texto da segunda mitad do século XVIII, é posterior a 1752, porque o seu autor, o canteiro Gregorio Couto, pois está documentado como aprendiz de canteiro en 1752, e de supoñer que non faría isto cando tiña 12 anos, e polo tanto ten que ser posterior a esa data. É o chamado Entremés de Bora. Santa María de Bora antes era Concello de Mourente, pero agora é Pontevedra, non? Isto atopou no Bouzabrei, está o manuscrito está no arquivo da Real Academia. É unha cousa moi breve, son 67 versos e tal, ben, pero isto sí que é algo popular, é evidente, é un texto tamén galego en castelán, con certa diglosia, porque o vello, que veis que chaman vello e bella, como nas máscaras do Entroido, resulta que é o alcalde da vila. Entón, cando lle falan de vello, el fala en galego, pero cando lle en alcalde, entón, inmediatamente pasase ao castelán, non? Pero, bueno, en todo caso, é unha proba de que, ao menos, na mediados do século XVIII, si había representacións teatrais nas aldeas galegas, con textos e con montaxe, digamos, teatral. Antes, a cousa... Bueno, é tamén un tema moi frecuente, non? As parodias de oficios, donde, pois eso, se satirizan as profesións, ás veces as profesións da vila, digamos, do campo, a malla, a sega, tal,
pero tamén son habituais estas de os barbeiros, os médicos, digamos, as profesións que son alleas non ás comunidades rurais, na que é máis fácil non reírse delas. Bueno, aquí puxen un par de fotos, e claro, tamén aquí os datos que, ao menos que eu manexo, son todos do século XX. Porque tamén é verdade que foi nos anos 20 e 30 cando a primeira xeración de folcloristas e etnógrafos galegos empezaron a facer informes etnográficos, a transmitirnos noticias. Antes, pois non hai. Ben, isto síguese facendo en moitos lugares. Aquí tedes de Santiago de Arriba, en Chantada, que é onde ahora mismo penso que se van as millores, vamos, donde manteñen todavía esa tradición das representacións burlescas, pois do que seña, da sementeira ou desto do outro. Ben, tamén pertenece a ese mismo tipo de tal, o xogo das vacas de Barizo, que faixe en Malpica, e que é unha parodia dunha sementeira, onde hai dous que fan de vacas, e outro tal, bueno, é unha manifestación, eu penso, pois eso, para teatral, entre o teatro e tal. Bueno, outro elemento importante do Entroido foron sempre os carros. Os carros, pero nas aldeas. Os carros para desplazarse as comparsas dun lado a outro. Os carros para levar os entroidos, os mecos, de un lado a outro. Moitas veces, pois eso, enfeitados, decorados, con elementos vegetais, con tal. Ben, eses carros están documentados en moitos lugares e inmediatamente, pois, digamos así, deron lugar ás actuais carrozas, digamos, do Entroido. Pero incluso nos povos, por exemplo, en Parada a Moeiro, en Ourense, sempre tuveron un folión de carros do país. E agora levan anos que o que fan son 4 ou 5 carrozas, pero de 7 estralos, digamos, o sea, tal, bueno, modernizando unha tradición na que tamén é bastante probable que haxa certa relación co que se fai nas cidades, como ahora veremos. Bueno, o Meco de Xinzo, por exemplo, viaxa nun carro, e nos carnavais, bueno, por suposto que estou falando de Galicia porque isto hai en todas partes, é dicir, a conexión entre carnaval e teatro é xeral. E o que pasa que en España temos pouca cousa. Eu só conozo unha obra de teatro clásica, digamos, de tema de carnaval, que son as de Antruejo de Juan de la Encina. Eu que sepa non hai outra máis. Así, tenéis de tal, unha obra dedicada exclusivamente al carnaval. Pero en Italia, los Testamentos de Don Carnal e así, las Fasnaspiel, estas alemanas que son todas dedicadas ao teatro, en Inglaterra hai teatro de carnaval, ¿no? En Francia, las sotís estas e tal. En España hai pouco, probablemente se perdeu, pero eu penso que a conexión é a mesma. Bueno, no caso de Nuremberg, consérvanse unha serie de libros donde facían dibuxiños de todos os carros e todas as cousas de todos os anos, e son unha xoia, claro, os Svanburg estos, porque dende 1475 se sabe o que salía cada ano. E vedes, pois efectivamente, esa xa a vimos antes, non a nave dos toros. Este, en cambio, dos últimos, do século XIX. Pero tamén o carro, enfeitado tal, as máscaras deles, todas elas dentro. Tal. Ben, aquí en Galicia tuvimos algo parecido a isto, aquí en Pontevedra. No 1900 houbo un desfile de carros do Entroido, para o cal, pois, un pintor, Demetrio Durán, fixo uns bocetos que se conservan no Museo de Pontevedra, e logo fixeronse as carrozas, saíron todas por aí, e moitas delas teñen os mesmos elementos, a nave, vedes, o castillo, non sei que, os elementos esenciais que aparecen no Carnaval de Nuremberg e noutros dos que temos noticias. Bueno, estos, aparte, houve a sorte, digamos, de que Enrique Labarta publicou un libriño con todas as fotos, e aparte unha revista de Madrid, Novo Mundo, tamén, pois deu de facer gracia a cousa, publicou fotografías, e, polo tanto, temolas todas, vamos, digamos, hai testemunha de todas elas. Ben, en Galicia temos tamén o mesmo, digamos, a nivel popular. En Monforte houbo o chamado folión de Carude, coñecido só por descripcións, desaparecido, pero que fala do mesmo, de que en principio era unha festa agrícola. Cando remataba a malla,
saían os carros da ira de Carude, escenificaban os diferentes oficios, iban con música, con troula, recorrían o pobo tal. Finalmente, a partir, pois eso, de 1846, alguén deu de parecer tal e pasaron ao Entroido. E mantuveronse no Entroido ata 1908, que desapareceron. Ben, eses desapareceron, pero podemos facernos unha idea de como sería o folión de Carude, porque tanto nalgúnas procesións do Corpus como en Ponteareas ata hai 4 días saían os carros cos fiadeiros e con non sei cantos, e porque en Chantada faise o folión dos carros, é verdad que faise en agosto, non no Entroido. Tampouco saben de canto, o folión de Chantada está documentado de mediados do século XIX, aínda que falan de que é unha cousa de sempre, pero non hai máis datos. Bueno, as corridas do galo. As corridas do galo en si mesmas, digamos, hoxe, por suposto, aos animalistas e tal, claro, isto non se pode falar de coller un galo, penduralo aí, non, dun coso e pasar correndo e cortarlle o pescozo. Pero teñen un significado non clarísimo a nivel antropolóxico, o galo é o símbolo da luxuria, do desenfreno, de tal, ten moitas connotacións, pero que además, aínda que estas corridas en principio así, pois digamos, isto non é teatro, simplemente, un xogo, se queredes, popular, pero que frecuentemente estas corridas que temos documentadas, pois, en fin, montones de lugares, hoxe xa non quedan porque isto non se pode facer. O único que hoxe hai, pois son en cobres e tal, poñen un galo xa morto, hai que subir por aí e collelo. Hai algunhas corridas infantís que soltan poliños para que os rapaces os collan, pero sin matalos, e os únicos que siguen contra o vento e marea son os da mezquita, que esos siguen matando galos, escapando a Guardia Civil. Eso fixeron non hai nada. O que pasa é que agora non o fan no Entroido, sino no Día de Reis, pero siguen facendo corridas do galo, es dicir, cortando. Pero máis alá deso, a mí o que me interesa é que en moitos lugares a corrida do galo ven precedida dun xuicio do galo. E en ese xuizo interveñen testigos a favor, en contra do acusado, ao galo se lle acusa desto do outro, de violar poliñas habitualmente, hai un xuiz, hai un non sei quanto. Ben, efectivamente, nalgún caso, este é moi recente, un verdadeiro escenario teatral, neste caso é unha persoa vestida de galo, custodiada pola Policía Nacional, cando eran grises. Ben, é certo que todas estas pezas que se conservan, os textos de 4 ou 5, tanto na zona do Ulla como en Castroverde, en Ourense, son todas dos anos 30, 40, 50, e non se sabe cal pode ser, os textos son recentes, vamos. Pero, eu penso que efectivamente sí que aquí pode ter que ver cunha tradición bastante antiga. Aí serían 3 dos textos conservados, 2 da zona de Ameda e tal, e outro da zona do Ulla, todos anos 30, anos 40. Hai tamén testamentos do galo, es decir, o galo, cando condenan a morte e dis vas morrer, normalmente din, podes facer testamento, e dáselle un tempo para que teste. Esos testamentos recítaos o actor, digamos, que fai de galo, e tamén aproveitase neles para deixarlle a cresta non sei quen, que lle fai falta, deixo isto outro, pois como reparto o boi de Manzaneda e cousas parecidas, habitualmente metendo polo medio, digamos, pullas e críticas aos veciños das parroquias, aos sucesos do ano, como nos testamentos de Entroido, que son máis habituais. Ben, tamén temos unha cousa, é que o testamento do galo, o máis antigo que conservamos en España, é de 1590. É dicir, no século XVI xa había testamentos do galo. Aquí en Galicia, pois casi todos dependen de modelos portugueses. O máis antigo 1786, publicado, recentemente, no 2004, é o texto máis antigo que se conserva, estamos no mesmo, no século XVIII xa había este tipo de cousas, nese texto
Fálase tamén dun rei e unha reina, que é o mesmo que di Nicolás Tenorio respecto a Viana do Bolo, é dicir, que non era simplemente o testamento, que todo isto había un rei e unha reina de galos, que se paseaban polo pobo nun carro, que entonces que facían tal un espectáculo, teatro, para entendernos. Bueno, digo, o mesmo pasa cos testamentos do burro, que prácticamente é a mesma historia, pero neste caso con un burro, e os cais pois, tamén pois, están documentados en diferentes lugares, enlaza, aínda se sigue facendo religiosamente, digamos, todos os anos, noutros sitios pois perdéronse, pero os textos consérvanse. Temos tamén testamentos do gato, aquí tedes dous deles, como sempre, hai nos en galego, en castelán, en cento castrapo, de todo hai. En principio, casi todos son do século XIX, principios do XX, e algunha cousa, pois eso, de finais do XVIII, pero estamos no mesmo. Isto é unha tradición antiquísima. O testamento do porco é un texto que se coñécese dende o século IV despois de Cristo. En latín, o testamentum porceli, pois existía ese mismo tipo de cousas onde o porco van no matar, entón o tío fai testamento e di eso, bueno, podo traducir, pero non vale a pena, eso, deixo de os fuciños a non sei quen, deixo de isto ou outro, porque o necesita para non sei canto, fin, sempre facéndono con ironía, con sátira tal. Bueno, e a súa vez, estos xuizos do galo, do porco, do tal. Bueno, antes aquí, eu penso que xa non se fai isto en Galicia, o do porco, eu non coñezo ningún. Hai un par de anos, no Entroido de Mos, pois recuperaron, alguén sabería isto, e fixeron un enterro do porco e un testamento do porco, pero polo que eu falei con algún deles, me dixon que, bueno, que iso non que existira, en Mos que foi unha cousa que se ocorreu a eles, non, e tal, non, creamos que non é fruto dunha tradición recuperada, sino dunha invención. Tamén, os textos máis antigos que temos, pois son eso, aquí en Galicia son dos anos 50, pero o mesmo faise tamén cos mecos, non? Os mecos, os lardeiros, entroidos, ou como se quera chamar, presiden o tempo do entroido, paseanse en moitos casos en carros, ou presiden dende unha praza, non, tal, e finalmente son xulgados e executados. Esa execución, habitualmente fogueira, algúns sitios afóganse, ou entérranse, ou o que seña, e normalmente o entroido fai un testamento. E ese testamento é o texto burlesco, pois equivalente ao do testamento do galo, ou similar. Home, sempre con un componente fálico e tal, moitas veces, que, por suposto, que pode ter antiquísimas raíces, claro, non a presencia conspicuo dos atributos sexuais. Bueno, algún caso no enterro en vez de os desenterran. Antes falaban non os de esgos, pois eso, dos monecos e tal, que algo son habituales, pois, por exemplo, en Monforte facían dous auténticos xigantes, de palla, vestidos e tal, que nun carro pois recorrían tal, e que finalmente pois acababan na fogueira, non a rematar o asunto. Bueno, hai nos a montones, hai incluso testamentos, hai un testamento da pulga, dunha pulga que cando a van a aplastar, empeza a decir, cando tal, empeza a decirlle as miñas fillas, non piquedes no porco, non sei que, non piquedes no outro que mal sitio, non piquedes tal e cual. Hai un testamento, isto é en galego, hai un testamento do carpinteiro, son os dous de Beade, estos son do século XIX, o do carpinteiro, para mí non é tan carnavalesco, pero bueno, forma parte dunha tradición, non digamos e tal. Bueno, e finalmente, pois, o meco remata normalmente queimado ou afogado, despois, pois eso, de pasear cun carro, sempre, non por todas partes. Bueno, recentemente tamén descubrirse unha acusación e un testamento do entroido, pero este con 10 personaxes, en fin, xa unha obra de entidade, digamos, en Mondoñedo, parece que relacionado coa catedral, é dicir, que ten algo que ver con isto, e, bueno, consérvase o manuscrito, editou no Clode González Pérez, non sei exactamente, en 2010, é dicir, non hai moito tempo,
é de mediados do século XIX, pero probablemente a peza máis complicada, máis complexa, digamos, non? Que realmente é unha obra de teatro con todas as da lei, non? Con todos os aspectos. Montones de testamentos e de sermóns. Claro, estes testamentos e sermóns varían cada ano. Normalmente teñen a mesma estructura, non? E o que pasa é que se modifica o texto de cada ano para facer alusión pois, aos sucesos do ano, a perenganiño, non? As cousas concretas que sucederon nesos textos. Tamén, as cousas máis antiguas son principios do século XX, pero, como decía antes, porque Rispo, Fraguas, Lourenzo e tal, empezaron a recoller esas cousas nos anos 20 e non temos testemunhas anteriores. Bueno, algunha destas tal, pois son verdadeiras farsas, digamos, a de Casa de Nalla en Antes de Uña, que tamén é un entroido, é dicir, é un testamento de entroido en que o moneco o que fai, o que torga o testamento, a queima da Pascua, porque tamén, curiosamente, algunhas destas cousas fanse no entroido e despois na Pascua. O mesmo, a mesma representación, a mesma cousa faise en dúas épocas do ano. No caso da queima da Pascua, pois consérvase un texto importante que é a farsa Dulcinea, non? Na parroquia de Meda, en Castroverde. Eu non coñezo o texto, pero hai tamén documentación de outra que se facía en Pol, non? En ese caso chamábase Blancaflor, e curiosamente quen defendía a moneca era Rosa Campoamor, sin dúbida porque o tipo coñecía a Clara Campoamor, a defensora do voto femenino en España, e convertiuna non na personaxe da cousa. Bueno, un último, non sei se me estou pasando, digamos, os últimos ingredientes son as chamadas batallas grupais, batallas, grupos de sexos e tal, as faraladas, todas estas cousas non deixan de ser batallas grupais. Ainda se conserva alguna, como a Naranjina, en Turín, e as de Naranxas houboas en toda Galicia. Aquí en Pontevedra están documentadas batallas de lanzamentos de laranxas, non no Entroido, en Coruña e tal. Despois desapareceron, probablemente porque quixeron refinalas e sustituírse por batallas de flores. A principios do século XX, un alcalde da Coruña, creo que foi Alfredo Vicente, un destes, decidiu que iso era moi tal e que o que se iban a facer eran batallas de flores, con carrozas, onde botábanse flores uns a outros e tal. Ainda se fan en María Pita, creo que é nas festas de María Pita, e fanse en Ourense e unhas tal. Pero isto tamén é de orixe moi antigo. Hai, pois eso, miniaturas e cousas desde o século XIV, donde se representan castelos, pero castelos, vamos a decirlo así, de cartón piedra, non? Defendidos por mulleres e atacados por cabaleiros, pero todos eles o que botan, vedes, que son flores. Sí? É unha alegoría, os Castillo del Amor e tal. E hai nos con salvaxes, igual, donde os enmascarados, non, vestidos de salvaxes, atacan o Castelo do Amor e tal. Mesmo, eu penso que son cosas que hai tradicións antiguas que rebrotan, vamos. Bueno, e por último, xa casi remato, teníamos os apropósitos. Os apropósitos son a versión culta, refinada, urbana do teatro do Entroido. No século XIX foron, desde 1870, foron todos os anos, facíanse concursos. É dicir, en Coruña, o Círculo de Artesáns convocaba un concurso, presentábanse as obras non de tal, o que ganaba se representaba no teatro e se imprimía. E os outros, de moitos, conservanse os manuscritos e tal. Sempre son, pois eso, un apropósito do carnaval. Moitos eran con música, é dicir, eran zarzuelas, auténticamente. E polo que eu coñezo estes textos, e coñezo pouco dos outros, é dicir, das foliadas, eu penso que hai aí algunha relación extraña entre eles. É dicir, que as foliadas e moitas destas disputas rurais, de alguna maneira, copian, parodian, imitan, como querades decir, este tipo de teatro que se facía nas cidades no carnaval fino. En Coruña duraron pois hasta os anos 80 e tantos, creo que agora non se fan, desapareceron os que facían, pero houve auténticos especialistas, xente incluso de certo prestixio como Amor Meilán ou tal, fixeron a propósitos para
para o Entroido da Coruña. Bueno, entón, resumindo, o teatro do Entroido ten unha orixe, de miño punto de vista, pois efectivamente nas Saturnalia e nas Lupercalia, é dicir, nas festas romanas, aínda que poda haber, pois é unha raíz prehistórica. Os cigarróns en Galicia, bueno, pois en 1570 probablemente os había. En 1550 temos noticia dunha farsa representada en Bayona, non se di na documentación que fora no carnaval, pero fala dunha parodia dun emperador, do papa, de non sei que cheira a carnaval, vamos, o sea, e que, polo tanto, podemos pensar que, ao mellor, en 1550 xa había farsas deste tipo. Despois sabemos que en 1630 lle pediron ao obispo de Ourense se deixaba facer unha obra de carnaval na catedral. Eu te dixo que non, porque o Diego Vela Becerril era un integrista tal, pero se lo foron a pedir e tal, que era a cousa máis normal do mundo, non é? Facer as farsas do Entroido na catedral, a non ser que foran xa de cachondeo, non? Xa de Entroido doble, entendedes? Ben, en 1718, pois sabemos tamén que se representou unha obra, en este caso foi ocasional, pero no domingo de carnaval no mosteiro de Oseira. E os frades de Oseira permitiron que se representara ali sin ningún problema. E os textos máis antiguos que temos aquí, pois son os que os dixen, o Entremés de Bora, de segunda mitad do século XVIII, e o Testamento do Galo, da Esfarrapa este que de tal. O que eu penso que pode ser un pouco, pois eso, a estructura esta, das Lupercalias, as máscaras e tal pasaron as procesións, os testamentos de animais non incorporaronse ao Entroido, e moitas destas máscaras que pasaron ao corpus e as procesións volveron ao Entroido cando a mentalidade ilustrada e tal, pois decidiu que aquelo nas procesións era irreverente e mandounos outra vez de volta, digamos, para o seu orixe. Bueno, unhas cantas cousas, mira, no século XIV vedes bailes e danzas con figuras enmascaradas, con máscaras de animais igualiñas as que temos hoxe, algunhas realmente moi parecidas. Pero incluso en España, nas cantigas de Santa María, cada vez que representan a un demo, esos demos están aí acosando un moribundo. Nada teñen que ver co carnaval. Pero o tío que tivo que pintar os demos, de onde os sacou? Dos que veo polas rúas, disfrazados, porque levan máscara clarísimamente, vedes? O sea, van disfrazados de demos, máis que ser demos, van disfrazados de demos. E algúns, pois, efectivamente, mira, este, por exemplo, aquí non vedes, se lle cae por aquí o vestido, se lle ve o ombro. É un disfraz, coño. Non é o pelo que lle salga, digamos, del mismo, porque ten no rachado e véselle a ombro. Bueno, este Román de Flabel, todos enmascarados, tal. Bueno, e xa por último, os chichotes, ou chichóns, ou como lle queredes chamar que falábamos antes, non? Estas xeringas que facíanse en Galicia de cana e tal, non? Para botar auga, no tal. No carnaval de Nuremberg, os demos ian todos armados con xeringas para defender as súas carrozas do asalto dos contrarios, no caso de esgos, que querían botalos de aí. En fin, eu non teño moito máis que decir, non teño conclusións moi claras, eu teño unha serie de datos que aquí os expoño. Eu penso que efectivamente aquí é unha tradición que vende da Idade Media, que se mistificou polo camiño, se mezclou con todo tipo de cosas, e claro que hai unha raíz popular, non hai máis que verlo, vamos, pero que ao mellor hai máis contaminación coa cultura, digamos, coa cultura superior do que pensamos. Nada máis.